O 2025 deixará paso a novas normativas de tráfico. A DXT obriga a cambiar os triángulos pola luz V16, medida que comezará coa entrada do 2026. O mundo é cambiante e para adaptarse á realidade hai que ir xerando novas normativas. A Dirección Xeral de Tráfico anunciou cambios do regulamento vial para 2026. Unha das modificacións destacadas é o uso da luz V16, que substituirá os triángulos de sinalización que se levan usando anos para sinalizar emerxencias. Máis visibilidade práctica. Realmente son as luces fora que simplemente poñelas aquí e teñen que ter uns requisitos homologados, é máis práctico e máis fácil. Ademais de estar xeolocalizados e conectados coa DXT, tamén hai novidades con respecto á recuperación de puntos. Para recuperar, aparte, 2 puntos a maiores, que de momento aínda está pendiente tamén de salir, pero bueno, sí que saliu a orden e está pendiente de que a 1 de julio pois entre. Quen destaca que os cursos de recuperación de puntos seguen a ser unha constante. É un labor que fai a DGT para que os condutores se sensibilicen e reduquen un pouquiño, pois cada que intentan que, claro, cando multan, pois siga habendo e sempre habrá para que reduzcan o número de mortos e vítimas que hai. E afonda nas principais causas polas que os condutores soen perder os seus puntos. Realmente velocidade e alcolemia. Velocidade e alcolemia. E as drogas tamén están facendo bastante efecto. Ademais, o uso do móvil ao volante provoca numerosos accidentes, algo sobre que a DXT puxo o foco. Pero, bueno, non se ve tanto nos cursos, sí que hai xente que eso, pero sobre todo alcohol, se tuveron que enumerar, alcohol, drogas, velocidade e por último, pois, podría ser por último, da miña perspectiva, o móvil. Ante isto, o Bretal pide máis concienciación ao volante para evitar accidentes e vítimas nas estradas.